Ben, moitas grazas, señora presidenta, señor Ubial, non? Coido que ese o seu apelido correcto. Imos a ver, a cesión da parcela está concluída, sí ou non? Creo que esa é unha pregunta sinxela, dixo que está a súa disposición, mas non nos dixo se esa cesión está concluída ou non, se está rematado todo o proceso para poder, digamos, todo o proceso de cesión para poder iniciar a construción. Consideramos que esta é unha información relevante. Penso que ten unha resposta tamén sinxela e que, por o tanto, vostede debería de darnos conta da mesma. Teña vostede tamén presente que nós temos dúbidas razoáveis sobre que esta sesión a prioridade da Xunta de Galiza, porque esconderse detrás de un problema dunha tramitación dunha parcela para ter durante os últimos 5 anos paralizado o proceso de construción deste centro de saúde que, como vostede recoñece, é absolutamente necesario, bueno, pois parécenos que eso non forma parte nin dun goberno eficiente, nin dun goberno que teña como prioridade a construción deste centro de saúde, porque a marxe da responsabilidade que ten o Concello por non ter actuado con diligencia cando se puxo sobre a mesa o primeiro problema coa parcela que xa estaba cedida, tamén é certo que se a Xunta quixera ten mecanismos como para poder construir ese centro de saúde e, de feito, en outros ámbitos os está utilizando. E, desde logo, nos consideramos que a resposta no máis breve prazo posible non é unha resposta aceptable despois de todos os incumprimentos que hai. Se estivéramos falando da primeira vez que se fala sobre este tema, podería parecernos até razoável que a Xunta de Galiza non quixera dar un plazo. Ora ben, unha administración responsable e que planifica a súa actuación deberá de saber en que prazo se van a iniciar esas obras, se esas obras se van a licitar neste ano ou non, se hai un orzamento reservado ou non para poder facelo no ano 2014. Consideramos que o mínimo de transparencia que debe de rexir na actuación da Administración. E, por o tanto, nós o que lle requerimos é que, dado que non sei o tempo que utilizou, pero, desde logo, foi moi escaso, nesta outra parte que ten, nos dé algunha data máis realista. Vai a ser neste ano, non vai a ser neste ano, hai cartos ou non hai cartos para construir este centro de saúde, porque, desde logo, xogar pois a seguir mareando a perdiz a nos parecenos unha irresponsabilidade terrível e recordamos que están vostedes que teñen nas súas mãos a atención sanitaria deste país e que, por o tanto, están nas súas mans tamén a calidade da atención sanitaria de moitos cidadáns. Neste caso, de persoas que viven nun núcleo como do Milladoiro e que están sufrindo problemas moi graves. Por o tanto, pedímoslle algo máis concreto que non simplemente no prazo máis breve posible, que realmente é como non dicir nada. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Pontón. No turno de peche ten a palabra